Bueno, antes de comezar o pleno, quería aproveitar para invitarvos a toda a corporación aos distintos actos que se van a facer durante todo o mes de maio polo mes das letras, onde hai unha importante programación cultural, teatral relativa á lingua, e ademais está a mostra de teatro Xosé Agrelo, que se presentará íntegramente o luns, dixemos, non? Sí, o luns farase a presentación oficial, pero adiantolles que contaremos coa participación de todos os grupos de teatro do noso concello. Aproveito para invitar a toda a corporación e a todos os que nos estén escoitando a participar dela e a visitala. Bueno, sen máis, vamos dar lugar ao inicio deste pleno número 6 do 25 de abril de 2024, 25 de abril, por certo, aniversario da Revolución dos Carabeis do veciño Portugal. Pasamos á orde do día, parte dispositiva, primeiro, aprobación da acta anterior, número 4, do pleno ordinario do 27 de marzo de 2024. Queren engadir algo? No, solamente queríamos disculpar a señora González e a señora Leis que non poden acudir hoxe, vale? E eu creo que é un erro no punto 4 da orden do día. En onde? Pois que as resolucións da alcaldía 79 a 192 me parece que son as que deron conta no pleno anterior. Vale, pois revisámolo e dígolle, porque a verdad é que non me fixei nos números as que aportaron ca documentación son da 197 a 341. Pois seguramente se copiou íntegramente o título da anterior convocatoria. A verdade é que non me fixei no número que levaba cada un, Pero, bueno, revisamos. Pero, bueno, da acta non nada que comentar, gracias. Vamos a ver, con permiso, presidenta. Me leva unha sorpresa con esta acta donde non aparecen as diferentes intervencións que fixemos os grupos da corporación. Mais aínda, o capítulo de robos e preguntas, intervencións, están incorporadas á acta multimedia, etc. Do tema que se aprobou nesta acta, en canto ao regulamento de implantación do sistema de videoactas e de grabacións, bueno, xa conocido, xa no seu momento comentou Inés, que a acta audiovisual define documento electrónico, contén os seguintes datos, e entre outros datos, no seu caso, as opinións sintetizadas máis relevantes dos membros da corporación que interviñese. Polo menos eso. A ver, as opinións están tal cual recollidas no vídeo, era o que comentábamos, que recóllese o sentido do voto de cada grupo e despois cada unha das intervencións tena de forma fidedigna na videoacta, sin necesidade de que haxa ninguén interpretando o que dixo para transcribilo. Na videoacta está tal cual vostede o dixo. Por iso se recurre precisamente a esta figura para evitar os problemas que poidan surxir de eu dixen isto ou dixen o outro. É a forma máis fidedigna de que quede reflexado o que se dixo e o que está grabado. O documento electrónico pois forma parte da videoacta e todo o demais, pero no documento electrónico tamén está o que vai ser no seu momento o papel. Bien, e con toda a realidade, opinións, deliberacións, as opinións sintetizadas. E non está. A ver, debe de ser xa a cuarta vez que explicamos que un vídeo é un documento electrónico. O documento electrónico non é só o escrito. Un vídeo é un documento electrónico e ten carácter probatorio, que era a dúbida que tiña no anterior pleno. É documento de fe.
o que aparece recollido no vídeo asinado pola persoa que ostenta a secretaría é documento legal e o que dá fe do que pasou no pleno. O que se recolle no outro documento, porque son 2 documentos electrónicos, é o sentido do voto, os acordos tomados, e se en algún momento queren que algo conste en acta, pódese facer fincapé en que queren que determinada expresión ou determinada opinión conste en acta. Pero se non se fai fincapé en eso, queda recollido no vídeo, se non quedamos nas mesmas. Seguimos a sintetizar todas e cada unha das cousas que se dixeron, pois ao final para iso quedámonos na acta normal que tiñamos ata agora. O que se pretende precisamente é evitar os problemas derivados dese tipo de actas. Algo máis? Ben, entón pasamos a votar votos a favor da acta. Abstencións. Servidor. Ben, pois entón queda aprobada a acta coa maioría absoluta dos membros da corporación. Segundo punto do día, proposta sobre a campaña Stop Precariedade e Traballo Digno. Ben, esta é unha campaña que se presenta dende un sindicato. Os sindicatos, como sabemos, non poden presentar mocións no pleno do Concello de Muros, nin os sindicatos nin ningún organismo externo, polo que foi incorporada a orde do día a proposta de alcaldía. Por iso vai como proposta da alcaldía. Ben, co dictame favorable da Comisión Informativa e paso agora a leela. Hai 2 anos da aprobación da última reforma laboral do Decreto Lei 32/2021 do 28 de decembro, coa que nace unha nova reforma coa gravidade de non derrogar as anteriores, especialmente a de Raxoi de 2012, que tanto recortes e danos ven causando aos dereitos da clase traballadora. Desde a súa entrada en vigor, confírmase mes a mes o que estivemos denunciando que sucedería no momento da aprobación. Novas modalidades de contratación polas que se multiplica a precariedade, cambiando a forma pero non o fondo, mudando as estatísticas pero non a realidade. Imponse a generalización da contratación a tempo parcial e a fixa discontinua, que pasa a sustituir os contratos temporais que se ven sensiblemente reducidos. Ao mesmo tempo, permítese o abuso e uso fraudulento dos períodos de proba como modalidade de contratación, de xeito que os contratos se rescinden por non superar o período de proba sen ningún tipo de indemnización, operando para todos os efectos como un despedimento libre. Por último, reforzase o papel das CTTs e das axencias privadas de colocación para levar adiante toda esta reforma, en prexuízo dos servicios públicos de emprego. Unha reforma laboral a que se suma o fomento dos ERTE permanentes, a continuidade das desigualdades de xénero e a extensión dos baixos salarios, mentres a patronal dispón de máis mecanismos legais para empeorar as nosas condicións laborais e salariais. Así, deste xeito, as empresas transfiren ao sector público os custos sociais de toda esta realidade de precariedade generalizada, ao tempo que se dificulta o acceso, a duración e as contías das prestacións por desemprego. O resultado é unha clase traballadora empobrecida, xa que se instaura por lei a inestabilidade e inseguridade laboral e se institucionaliza a pobreza laboral. Ter traballo xa non permite os ingresos necesarios para vivir dignamente e poder acceder a dereitos básicos como alimentación e vivenda. Son especialmente exemplo desta realidade a mocidade e as mulleres, convertidas en man de obra barata, parecendo non ter fin a fenda salarial. As accións do goberno e da política laboral debe superar o centralismo español, a sumisión aos principios neoliberais e que o economicismo dita a regulación e a aplicación dos dereitos sociais. A importancia na protección dos dereitos da clase traballadora ten relación directa con poder facer fronte con xustiza social aos efectos do cambio no tecido productivo e no mundo do traballo, sobre todo en Galiza, ante a descarbonización e o forte impacto da implantación das novas tecnoloxías na economía, en que se intensifica
o proceso de valorización do capital mentres que desvaloriza o traballo, acelerando a concentración da riqueza en menos persoas, en territorios máis lonxes de Galiza, ao tempo que vai a máis o risco da exclusión social e dun elevado e estrutural desemprego. Son urxentes medidas para rematar coa precariedade, o abuso da contratación a tempo parcial e coa temporalidade en todos os sectores da actividade, tanto do ámbito privado como nas diferentes administracións e empresas públicas. Por último, no Pleno do Congreso dos Deputados do pasado 10 de xaneiro, un dos 3 decretos sometidos a votación non saiu adiante e fixo que non se aprobase a prioridade aplicativa dos convenios colectivos autonómicos. Compre xa facer realidade un piar básico do marco galego de relacións laborais e poder exercer o dereito a decidir. O dereito a decidir e negociar en Galiza os nosos convenios colectivos, as nosas condicións de traballo, de forma directa e democrática, con solucións xustas á nosa realidade laboral, social, industrial, económica e demográfica. En base a todo isto, esta alcaldía eleva ao pleno da corporación o estudo previo por parte da Comisión Informativa a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, reclamar ao Goberno galego a urxente aprobación dun plan galego de recuperación económica, industrialización e creación de emprego digno e servizos públicos na nosa terra. Segundo, demandar do Goberno español a derrogación da reforma laboral de 2012 e aprobar un cambio radical na reforma de 2021 para a creación de emprego digno e con dereitos e aprobación dunha nova legislación laboral e social que restitúa os dereitos perdidos e favoreza novos dereitos. Terceiro, instar ao Goberno galego e español a aprobación dos cambios legislativos necesarios para favorecer a repartición do traballo, reducir a xornada laboral semanal ás 35 horas para avanzar na ampliación da xornada de 4 días a 32 horas a semana, xa que os avances tecnolóxicos e os cambios na organización do traballo permiten facelo para xerar máis riqueza social. Instar ao Goberno español a aprobación inmediata dun novo decreto para a recuperación da prevalencia aplicativa dos convenios colectivos e acordos marcos autonómicos, de acordo á modificación dos apartados 3 e 4 do artigo 84 que contemplaba o apartado 2 do artigo 1 do decreto 7/2023 de 19 de decembro. Así mesmo, reclamar ao Goberno galego e español un acordo para completar as transferencias a Galiza das competencias pendentes para poder exercer todas as funcións en materia de legislación e xestión do traballo e emprego, formación e recoñecemento de prestacións, transferencia íntegra da formación para emprego. Bueno, sen máis, pasamos a deliberar. Partido Popular. Bueno, nos estamos, como non pode ser outra forma, a favor de todas as medidas que melloren as condicións laborais dos traballadores e das traballadoras de Galicia e de todos os lados. Pero entendemos que esas medidas deben ser primeiro acordadas no marco do diálogo social. Isto, por lo que entendemos, é unha proposta que presentou a CIGA. Gustaríanos saber cando a presentou. Presentouna, non lle podo dicir o día exacto, pero foi a primeiros de mes. Do mes de abril. Sí, deste mes de abril. Non lembro exactamente o día, Vale, pois, bueno, entendemos que todas as cuestións que aquí se refiren son relativas a modalidades de contratación, xornada laboral, aplicación de convenios colectivos. Bueno, se fixo estas e outras cuestións, pois foron no seu momento modificadas polo Real Decreto Lei 7/2023, que posteriormente non foi convalidado no Congreso, pero, bueno, seguimos entendendo que isto é unha cuestión que compete pois, ao diálogo social. Algo máis? Non, gracias. Partido Socialista? Bueno, nos, como ben dixo a señora alcaldesa, esta é unha moción que entrou no Concello por parte dun sindicato e, claro, o sindicato non pode facer propostas para o pleno, pero, claro, esta moción chegou sorpresivamente da banda alcaldía a este pleno. Claro, por eso vamos a debatir esta moción, senón non poderíamos estar aquí debatendo esta moción se non se presentara por parte dun grupo político como foi en este caso. Creemos que estamos ante unha cuestión, unha opinión moi política, moi de parte política, opinión que non compartimos por varias razóns. Primeiro, non compartimos
que se este debatendo aquí no Pleno da Corporación de Muros esta moción porque concordamos que o Partido Popular non é o marco adecuado para poder debatir esta moción. O Pleno da Corporación de Muros é o foro adecuado para poder debatir calquer cuestión. Pero creemos que o debate ten que servir para algo e non só para perder o tempo se ao final o resultado non o podemos aplicar na realidade como é en este tema. O sea, o que sale de aquí despois de que se aproba a moción nós creemos que non vai a ningún lado, que queda moi ben e todos vamos a estar de acordo ou en desacuerdo, pero papel mojado. Os concellos non somos competentes para legislar en materia laboral, por lo tanto, todo o que aquí se debata non ten percorrido. E creemos que debemos ocuparnos de materias máis fructíferas, ocupar os plenos con máis contido, que non como en ese caso que solamente vamos a debater algo que non ten nada que ver cas nosas competencias. Este tema en concreto leva tempo xa sendo debatido e negociado no Congreso dos Diputados, que é onde ten que estar, onde se ten que debater ante os distintos agentes sociales, así como representantes dos traballadores, representantes dos sindicatos, que son os que deben chegar a un acordo que sea bo para todos e aceitado tanto para os traballadores como a patronal. Se nos metemos un poquinho no texto da moción, que non ten sentido tampouco, pero bueno, xa que leemos a moción todos, supoño, pois é unha opinión moi clara de un sindicato que debería verterse no foro adecuado e non aquí. Que habería moitas interpretacións, por exemplo, sobre a ITT. Se agora queremos mostrar a nosa disconformidade co acordo das ITTs, deberíamos ser os primeiros aquí en non utilizalas. Se estamos utilizando as ITTs e agora vamos votar en contra delas, é un pouco incongruente. E sobre os ERTEs, nós creemos, desde o Grupo Socialista, creemos que foi unha ferramenta fundamental para evitar o despido masivo por a situación das empresas durante a pandemia e non compartimos que se estén a utilizar como di a moción. Polo cal, nós non estamos de acordo polos motivos que decimos ca moción e vamos a rexeitar esta moción. De acordo. Muros centrado? Gracias, señora alcaldesa. Eu a verdade que estou, como quen di, xa pensando ahora mismo en crear un sindicato. Porque se as miñas mocións non veñen a pleno, veñen as mocións que podan vir da man dun sindicato, eu casi me poño a crear un sindicato. Vamos a ver. Para min, como xa se manifestou un outro portavoz, temos dereito laboral por encima de todo, pero é en parte algunha cousiña para min encamiñada, é unha parte moito maior, nada de nada encamiñada. E hai que ser máis ocurrentes, porque o que ven aquí é un calco da programa electoral que o BNG presentou as últimas eleccións aquí en Galicia. Un calco. Se me vou concretamente, canto era? 137 páxinas, moi ben. Pois nunha delas me di incluir nos pregos de contratación garantías sobre tal límite ás subcontratacións. Hai que tomar exemplo. Estou vendo decretos onde entendo a razón polo que pode ser. Donde o Concello de Muros pois contrata a través das empresas de traballo temporal, que, por certo, non son nada baratas. Bien. Como di aquí, o tema do SERP xa manifestado, plena garantía de reserva do posto de traballo. Que este ou non o foro adecuado, pois, como se di, aquí se pode discutir de todo, menos do que eu propoño. 42 mocións, solamente viñeron aquí 4 mocións viñeron aquí porque alguén de Santiago se lle ocorreu, non lendo as 32 últimas que enviei, pois dicir, non, eso non pode ser, se concertar, pero, vamos, insisto, tendrei segundo turno, se me faltaba unha cousa, se había tamén para todo un pouco, isto completamente diferente a este, total.
non pega, non pega nada de nada, e agradezco que vai a votar o grupo socialista, que vai a votar en contra desta moción, por unhas razóns ou por outras, pois en este particular coincidimos. Gracias, señoría. Ben, pois se contestolle o Partido Popular. Cando falamos de consenso e de nacer da participación pública, pois que estas propostas partan dun sindicato, a nos parecenos precisamente favorecer a participación dos traballadores deste país. Pode ser secundado por outros sindicatos ou non, ou pode ser secundado polo resto dos cidadáns de a pé, pero parte precisamente dun ente que ten competencia para falar en materia laboral. Sobre se é o foro adecuado, non é a primeira vez que este pleno debate sobre mocións que non teñen estrictamente carácter municipal. Mes pasado, falábamos da lei dos galiñeiros, non a cambiamos aquí no pleno, pero falamos sobre ela, este pleno pronunciouse sobre ela, como se ten pronunciado sobre infinidade de distintos motivos. Sobre a diferencia de programas, sí, o PSOE e máis o BNG teñen diferentes programas. Están gobernando no Concello, porque no Concello sí que temos unhas directrices en común e podemos gobernar de forma conxunta. Somos partidos diferentes que somos capaces de traballar da man polo ben do Concello. Hai xente a que lle costa entender esas cousas, que teñamos as nosas discrepancias fora do Concello, e incluso dentro do Concello tamén as pode haber, non hai por que agochalo. E que ainda así sexamos quen de traballar. A quen non sexa capaz de entendelo, pois invítolle a abrir a mente e escoitar tamén aos que non pensan igual que eles. Sobre os puntos da moción, aquí o que se está a pedir é que, en diferentes campos, que se traballe precisamente polos dereitos dos traballadores, e a min, nas intervencións dos tres partidos, sorpréndeme, e digo que me sorprende porque, supónse que era con quen máis discrepancias tiñamos, que sexa únicamente o Partido Popular quen se proclame directamente a favor de darlle dereitos aos traballadores, cando outros partidos din que eles están nese camiño, non? Entón, segundo turno de intervencións. Partido Popular. Bueno, pois nada, como decíamos, a proposta parecenos que está fora de lugar, que non procede a súa aprobación, máis cando nas novas que vimos na prensa nos últimos tempos podemos ver que o Ministerio de Traballo pretende retomar estes temas, esta vez dentro do diálogo social e cos sindicatos que son maioritarios e que no seu momento rexeitaron esta proposta do Real Decreto aprobada por precisamente non levarse a acordo do marco social e insistimos en eso. Todo o que sea mellorar as condicións vémolo con bons ollos, pero creemos que estes acordos teñen que chegar á aprobación co beneplácito, polo menos co visto bo, das partes directamente implicadas en estas negociacións. Ben, Partido Socialista. Bueno, nós mantémonos no que xa dixemos, creemos que non é o foro adecuado, que efectivamente aquí trouxemos un montón de mocións que non tiñan nada que ver e que non tiñan nada que ver. Non eu, cando empecé a miña intervención, dixen que o pleno da Corporación de Muros
podemos debatir todo, precisamente para eso, para poder debater todo tipo de cuestións, pero eu creo que ganamos máis debatendo cousas que lle interesan ao pueblo de Muros e a xente de Muros e non cousas que se nos escapan. Gustaríanos moito, pois, o mellor, poder ser quen de facer leis orgánicas, pero non podemos. E como non podemos, pois, para que vamos estar aquí debatendo durante 3 días sobre unha lei orgánica que ao final non vamos a poder aprobar nin poñer en funcionamento. E é o que nos pasa con esta moción. Non ten nada de raro que teñamos opinións distintas en este tema, porque efectivamente tamén dixen cando empecé a miña intervención que é unha cuestión moi de partido, unha cuestión política, e o Partido Socialista temos outra forma de ver a modificación e a reforma laboral que estamos levando no Congreso. Dende logo creo que non hai dúbida ninguna que vamos a defender os dereitos dos traballadores, pero tamén hai que defender os dereitos da patronal, porque sin patronal nin está ben os traballadores, e sin que os traballadores estén ben tampouco está ben a patronal. Co cal, creemos que, volvemos a decir, que este non é o foro adecuado, que non tiña que vir aquí esta moción, que a presentou a CIGA non sabemos cando nin como, e que de repente aparece que a trae a señora alcaldesa porque lle gustou o contido da moción, e nós sentimos, pero temos que votar en contra porque non ten que ver nada con o noso sentir, e vamos votar en contra esta moción. De acordo. Muros centrado? Por miña parte, pouco máis que decir. Consello non é ningún, pero polo menos a elaboración de mocións ten que ser un pouco máis imaginativo, non acudir, se acudimos ao buscador, poñemos as comillas, poñemos unha frase, vamos dar justamente a un programa electoral de un partido determinado, perfectamente respetable, por suposto que sí. Pouco máis, tan só que insisto, creo que vou crear un sindicato. Gracias, señoría, gracias. Ben, bueno, primeiro respondo yo ao Partido Popular. O sindicato maioritario na Galiza é precisamente quen presenta a moción. Entón, creo que en Galicia ten moito que dicir a CIGA e ten que estar na parte social. E nós aquí estamos reclamando que se mire en clave de país, que falemos de Galicia, que falemos de traballar en Galicia. Unha das cousas que se piden precisamente é que se respeten e que se lle de prevalencia aos convenios autonómicos en lugar dos estatais. É unha realidade que a situación nas distintas autonomías de todo o Estado español é moi distinta duns a outros. E aí hai veces que se utiliza o convenio estatal como referencia, porque a veces é o único que existe, e bueno, para ben ou para mal, non é o mesmo a realidade de Muros que pode ser a capital do Estado. E as condicións dos convenios, incluídos salarios e demais, son as mesmas. As realidades son diferentes e ten toda a lógica adaptar os estatutos á realidade social de cada territorio. O que se pide no primeiro punto é precisamente reclamar ao goberno galego a urxente aprobación dun plan galego de recuperación económica, porque necesitamos en Galiza un plan de recuperación económica. Ademais de moitas outras cousas. Nós estamos falando en clave galega. En clave galega tamén inclúe a Muros. Vale. Tamén se dicía que todos eran gallegos, menos o capitán que era de Muros, pero bueno, dentro estamos. Para algúns tamén estamos fora de España, pero bueno, ainda non imos ir por eses derroteiros. Sobre a elaboración de moción, señor Lago Álvarez, non elaboramos nós, xa yo dixen, presentou un sindicato. De feito, vaise presentar exactamente coas mesmas palabras en distintos concellos. Sí, é certo, os ideais da CIGA coinciden en moitísimos puntos cos ideais do bloque. Non nos vamos a negar. Non creo que colla a ninguén de sorpresa que temos que o sindicato centrado en Galiza coincida co partido centrado en Galiza. Entón,
Bueno, sen moito máis, pasamos a votar. Votos a favor de aprobar a moción? Abstencións? Votos en contra? Pois queda rexeitada a moción. Ben. Vale. Bueno, pasamos ao terceiro punto, mocións de urxencia. Hai mocións de urxencia? Non. Ben. Cuarto punto, dar conta das resolucións da alcaldía número 197 do 1 de marzo de 2024 ata número 341 do 31 de marzo de 2024 e das xuntas de goberno número 5 do 6 de marzo de 2024 e do número 6 do 20 de marzo de 2024 e das resolucións contrarias aos reparos formuladas pola intervención municipal. Damos conta. Quinto, rogos e preguntas. Vou pasar primeiro a contestar as preguntas que quedaron no tinteiro do pleno anterior. A portavoz do Partido Popular preguntou pola delegación da Presidencia das Comisións Informativas. Foi enviada a documentación o 17 de abril de 2024, se non me erro. Preguntou tamén polas queixas do proceso de selección, foille contestado no propio pleno pasado. Pregunta pola subvención da aula medioambiental. É un proxecto de 349.675,37 euros para que se solicita unha subvención de 174.837,68 euros. E pregunta pola subvención de mellora de equipamentos de locais culturais. É unha subvención solicitada para a mellora do auditorio da Casa da Cultura por importe de 11.223,96 euros, que consiste na adquisición de novos textos escénicos e equipo de son. Preguntas do grupo de Muros Centrado. Coa resposta ao Partido Popular, contestolle xa tamén a súa primeira pregunta que facía referencia a esta mesma axuda. Pregunta polo contrato de servicios da auga. Como xa se lle dixo no pleno, o servizo presta en precario pola empresa Espina Delfín e o contrato foi enviado o 14 de abril. Preguntou tamén polo contrato coa USC, foi enviado o expediente no pasado mes de febreiro con data 14 de febreiro. Pregunta por decretos das multas de tráfico. A imposición de sancións en materias de tráfico é competencia da Policía Local, xa lle trasladamos as súas inquedanzas. Preguntou tamén pola identificación dos vehículos dos traballadores municipales, que xa se lle dixo que están de maneira xeral identificados con distintos distintivos de cada servizo. Fixo varios rogos, como de acudir ao servicio de asistencia nos municipios, e xa estamos acudindo, pero acudimos cando nos decidimos acudir, non cando a vostede lle parece ben. Tamén fixo un rogo sobre intensificar os controis sobre as ratas. Nesto direille que a desratización realízase de forma mensual por unha empresa, pero desratízanse as zonas públicas. Especialmente na zona do casco temos un problema moi grave cos edificios en estado ruinoso que teñen niños de ratas dentro, e nós aí non podemos entrar a desratizar, pero as ratas non saben que teñen que quedar na casa e salen, por moito que nos desraticemos por fora. Sobre o control de velocidade nas rúas do casco douselle traslado, e sobre poñer as datas nos decretos, que foi un rogo que xa fixo varias veces. Transmitimos yo tamén aos empregados municipais, porque sí que é un problema que se cola bastantes veces. Preguntas para este pleno, Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. O documento que nos aportou de Delegación de Presidencia das Comisións Informativas é un papel que non é un decreto, nin ten ningunha forma de nada. Tenemos serias dúbidas sobre que eso teña algunha validez. Entendemos que a delegación teria que facerse por un decreto. Queríamos facer un rogo en relación con Muros Mira ao Mar. Temos, algunhas persoas se puxeron en contacto connosco porque solicitaron un posto para a venda dos traballos que
que van facendo, pois, maiormente, pois, de cousas de artesanía ou cousas manuales, que como todos os anos se viñan colocando na feira, pero que este ano, pois, que lle están denegando permiso. Entonces, bueno, pedíamoslle que flexibilice un pouco esa norma, polo menos este ano, para que podan darlle salida, pois, ao traballo que levan feito durante todo o ano. Vale. Recibimos tamén... Sí. Un momentinho que lle respondo. É que na Comisión de Muros Miromar acordamos que os postos que se van a poñer teñen que ser postos que estén relacionadas ca licencia fiscal que ten cada un, porque estamos visualizando que hai xente que está pedindo un posto para vender, por exemplo, unha persona que vende, non sei, un bar, unha persona de un bar, e aparece cunha solicitud para vender manteles bordados. O sea, sabemos perfectamente que non é para esa persoa. Entonces, ese tipo de cousas eu creo que non o debemos autorizar. O sea, a norma di que tens que estar dado alta en autónomo e sabes que o estar dado en autónomo tes unha serie de cousas que si podes facer con ese epígrafe. O que non pode ser é que estés dado autónomo para vender escobas e que vendas coches. E é o que está pasando. Entonces, hai unha bastante cantidade desas solicitudes e por eso tuvemos que facer un recorte. Moi ben, gracias. Pois alégrome de que faga esa puntualización, señora González, porque estamos vendo que hai unhas facturas, uns pagos a unha empresa que se denomina Strategy and Analytics C3 por importes de 1.500 euros mensuais por servicios de gabinete de prensa e xestión de redes sociais. E esta empresa non ten no seu obxecto social esa actividade. Entonces, é unha empresa que ten como obxecto social a realización de estudios de mercados para empresas. Entonces, bueno, vou predicar co exemplo, vale, e non contratar a empresas que teñen un obxecto social distinto do que para os que se lle está contratando desde o Concello. Tamén nos gustaría saber se esas facturas desa empresa se corresponden coa subvención solicitada a turismo para información digital online na Vila de Muros. Non. Vale. Gustaríanos saber tamén cales son as redes sociais que xestiona esa empresa. Todas as redes sociais do Concello. Todas cales? Instagram, Facebook dentro do que podemos, porque xa sabe vostede perfectamente cal foi o problema que hubo coa páxina de Facebook, e o WhatsApp. As de Muros Cultura e Muros Deporte non? Non, Muros Cultura e Muros Deporte non se xestionan dende aí. Muros Cultura e Muros Deporte levan directamente xente vinculada ao departamento. Entendemos entonces que únicamente presta servicios de gabinete de prensa á alcaldía? Non. Fai o servicio de gabinete de prensa para todo o Concello. Calquer comunicación, calquer nota de prensa do Concello que teña que sair, elabora esta empresa. Vale. Calquer documento, calquer documento que non teña carácter legal, evidentemente, os documentos de carácter legal elaboranse no Concello, organízanse esta empresa. Moi ben, gracias. Un gabinete de prensa. Vale. Eu podo intervir só un momento. Eu creo que se equivoca con respecto ao epígrafe, porque o epígrafe é bastante máis amplio que eso. Bueno, o obxecto social que ten a empresa, que parece en internet, o obxecto social é unha cousa e o epígrafe é outra cousa. Xa, pero creo que é bastante. Non sei se vostede recorda que aquí se tratou un tema dunha denegación dunha subvención por parte do GALP a unha empresa precisamente polo seu obxecto social. Eu non me acordo deso. Creo que é un tema trascendente e que hai que telo en consideración. Bueno, simplemente pregunto para... Pero bueno, remarco que... Opinión súa moi respetable. Que é unha cuestión que hai que tela en conta, vale? Bueno, despois de telo solicitado no pleno, reiterado por escrito, pois nos achegou a documentación relativa ás facturas emitidas pola Universidade de Santiago por asistencia técnico-xurídica en materia administrativa. Tamén tiñamos preguntado cantos informes se fixeron con ese convenio ou con esa asistencia técnica que non se nos contestou.
E desa documentación, pois resulta que vostede aceptou un orzamento de prestación de servicios de data 7 de agosto por importe de 14.980 euros, correspondente a 7 meses de asistencia técnico-xurídica, que irían de mediados de setembro do 23 a mediados de abril do 24. Con posterioridade dese orzamento, pois asinou vostede unha proposta de gasto de contrato menor por importe de 7.800 euros por asistencia técnico-xurídica de outubro a decembro do 2023, pero as facturas seguen chegando. Entonces, gustaríanos saber se é que houve outra contratación, outro contrato menor, desde xaneiro hasta ahora. Mire, a sétima factura emitiuse este mes. Sí, xa o vimos. Pero 7 meses? Son 7 meses é o presuposto, pero vostede, a proposta de gasto que de contrato menor que fixo é por 3. Entonces, gustaríanos saber se é que hai outra proposta de gasto desde xaneiro ou non, ou simplemente están pagando así. Vale. Vimos tamén no decreto 208 3 pagos a adega por formación de coordinadores de voluntariado e por coordinación de voluntariado. Entonces, non sabemos se que se lle pagou por formar os seus propios coordinadores ou que pasou aí. A adega fixo, bueno, vostedes saben que a adega fai limpezas en diferentes concellos de forma voluntaria e ao mesmo tempo, bueno, de forma voluntaria, fai actividades, perdón, dirixidas ao voluntariado, pero que os concellos pagan. Neste caso, houbo unha actividade de formación de coordinadores de voluntariado que formou a diferentes coordinadores. E logo, aparte, houbo xornadas de voluntariado. As facturas poñen formación de coordinadores de voluntariado e coordinación de voluntariado. Claro, porque formou a coordinadores, pero non aos coordinadores que coordinaron as outras limpezas. O sea, pagouse ya a formación de coordinadores de fora. Foi xente de Muros a estas formacións de coordinadores. E entonces, por que despois coordinaron eles? Os coordinadores que formaron non valían, ou que? Foi, pois, as formacións de coordinadores foron posteriores á primeira coordinación. Vale. Nos gustaría saber tamén se houve algún avance ou fixeron algo respecto da obra da Ribeira do Maio, Questeiro. Laura, eso estábase modificando o proxecto. Están modificando o proxecto para, polo menos, atender ao arranxo das aceras na súa totalidade, non só as esquinas. Vale. Pois tamén nos gustaría saber, en relación un pouco con isto, se teñen algunha nova sobre o proceso de desafectación que afecta a esta zona. Pois estamos pendientes deso, porque dende Costas dixeronnos que nada, que xa tería que estar a chegar a resolución, pero ainda non chegou. A realidade é que ainda non chegou. Estamos dentro dos plazos que nos dan. Na reunión que tivemos con Costas, falaronnos duns plazos que era no que soía tardar en chegar esta desafectación. Bueno, a resolución da desafectación ainda non chegou, pero estamos dentro dos prazos. De todas formas, temos solicitado novas reunións coa demarcación de Costas. Moi ben. Recibimos tamén numerosas queixas pola falta de limpeza e recollida de papeleira, sobre todo os días posteriores a eventos ou festivos. Xa vimos que puxeron a máquina barredora, pero está claro que os días posteriores a eventos non funciona, porque houve moitas queixas por o estado en que estaba, pois, sobre todo paseo. Rogámoslle que planifiquen o servicio para que estas situacións non se repitan, porque dan, a verdade, que unha sensación de bastante deixadez. Tamén recibimos moitas queixas sobre a falta de limpeza e desbroces nos accesos ás praias, por exemplo, os días que estiveron vos, que despois de tanta xuvia, pois a xente se animou a baixar as praias, como o Somorto, pois en Esteiro, por exemplo, encontrouse con que prácticamente o acceso está cortado. Ademais, ali, en particular, pois hai un problema de vertido que deberían mirar, vale? Vimos na prensa que recentemente a empresa Enalta adquiriu Fun España, que era a empresa que xestionaba o tanatorio de Muros. Entonces, bueno, queríamos saber se teñen algunha
noticia desta empresa sobre os plans para o tanatorio municipal da Atalaya. Estamos pendientes de axendar unha xuntanza con eles, porque, bueno, a concesión está vixente e o que se faga ou non se faga tense que acordar entre o goberno municipal e a empresa. Moi ben, tamén nos gustaría saber se houve algún avance no proxecto do Ancoradoiro, que está financiado co plan de sostenibilidade turística. Debería, sabe que ese proxecto que o licita, teñeno que licitar dende Noia, polo que me informan dende a RD, é que sairá a licitación, dixeronme ou finais de maio, ou finais de abril ou primeiros de maio, así que ten que estar a sair xa. A finais de abril xa estará aí. Xa, pero eu digolle o que me din a min, non o licitamos nós, non é algo que poidamos acelerarnos dende aquí. O proxecto que estaban licitando tiñano xa prácticamente pechado e o seguinte xa era este, entón ten que estar a sair xa. Vaille pasar como aos outros, pois que vai a estar un pouco desfasado, porque leva xa tanto tempo. Nos gustaría tamén se foron a ver a carretera de Anido, que lle rogamos xa en 2 ocasións e que cada día está máis deteriorada. Pasamos a diario por ela, sí que sabemos como está. Ojalá solo fose a carretera de Anido a que está deteriorada. Moi ben, pois nada máis, moitas gracias. Muros centrado? Están por diante o Grupo Socialista, o BNG... O Grupo Socialista non. Eu son o... O Grupo Socialista sabemos todo. O BNG e máis o Grupo Socialista non llevan facer preguntas ao grupo de goberno. Poden, home, que lle contestamos, pero sería un pouco... Bueno, non pasa ren, como din en Juan. Con permiso, vou facer un rogo sobre rogos. Concretamente, o artigo que conocemos, o artigo 97, nos fala de que o rogo é a formulación dunha proposta, etc., tal. Se fan oralmente, por escrito, e serán debatidos generalmente na sesión seguinte, sin perjuicio de que podan serlo na mesma sesión que se formulen se o alcalde, machismo aquí, alcalde ou alcaldesa, ou presidente ou presidenta o estima conveniente. É dicir, o rogo para min pode ser unha fórmula de seguimento do goberno municipal e que nada mellor, aínda que algunha vez solicitei aquí, usted accedeu, a que o rogo planteado pudera ser debatido, por a miña parte moi agradecido, si me gustaría que, como función de seguimento, que os rogos que se formulen podan ser debatidos no pleno seguinte, donde uns e outros, os que fagan uso dos rogos, pois podan saber en que medida foi a proposta de actuación do goberno municipal na parte que corresponda, si foi atendida. Se lle dá con algunha dúda, temos a señora secretaria e usted lle pode pedir, eu non, que informe, nada, lixeiramente, acerca de que se estou inmensamente equivocado sobre o que leo do artículo 97 do ROF, o Reglamento de Organización e Funcionamento. Isto é un rogo ou é unha pregunta? É un rogo, non? É un rogo. Rogolle que se cumpla o artigo 97, que os rogos, se non se debaten, a veces hai rogos cos que é necesario conocer o parecer dos grupos, do resto dos grupos, é necesario. Que non é no mesmo pleno. A legislación está dicindo que no pleno seguinte, que é unha forma de seguimento de se se fixo ou non se fixo, atendeu ou non se atendeu, que vamos, cando nos atenden seguro que é sempre polo mesmo problema que estamos sin patacón. Algún grupo quere intervir sobre o rogo do concelleiro señor Lago Álvarez? Creo que xa é un tema que tratamos en outras ocasións. Señora González, quere intervir? Non, se informa a señora secretaria. Para debatir hai que querer debatir. Se ningún grupo quere intervir, non ten moito
moita lógica someter a debate o rogo. No momento no que quira Entendo sobre que si o algún... rogo, porque tes interese en seguir o seu camiño, pois podes facer unha pregunta no pleno seguinte, xa está, sobre o rogo que fixestes no anterior. Pero vamos a debatir os rogos agora. Se alguén os quere debatir, temos opción de debatilos. Bueno. Agora, se non hai quen quira debatilos, señor Lago Álvarez, nós podemos someter a debate, pero se non entra ninguén ao debate, non ten moito sentido. Non lle parece? No, pareceme o seu decir ahora mismo dunha habilidade extraordinaria. Extraordinaria. Dicir, poder, pese a que a lei di, se deben debatir, puderan debatirse. A lei di se a presidencia o estima oportuno. Eu estou lle dando a vostede a posibilidade e estou lle dando aos grupos a debatir. Se non queren debatir... Por eso a habilidade inmensa. Dios mío. Pues son habilidosa, que íamos a hacer. Me postro, que aí teño que aprender tamén. No obstante, si usted pon a... Bueno, baixame. Si usted pon a rogo ahora mismo, o rogo a debate, pois xa non hai debate, xa non ten que ir ao pleno seguinte. Sí. Fantástico. No obstante, me gustaría que por parte de... Señor Lago Álvarez, pode preguntar todo canto quira. Eu non teño ningún problema en responderlle se podo neste pleno, farase neste pleno, se non teño información oportuna para contestarlle neste pleno, será no pleno seguinte ou por escrito. Pero hai cousas que xa non é simplemente cousa miña, como xa lle digo. Vostede quer crear un debate que se non hai que nos siga, o debate non vai a ningún lado. Continúe. Vamos allá. En canto aos decretos, unha pregunta, xa se falou, estrategia, analítica, estancia, servicio de gabinete de prensa, etc. Importe, o xa dito. Desde cando se ten contratado esta empresa? Dende xaneiro, creo. Dende xaneiro, porque é a primeira vez que aparece unha factura. No, xa apareceron en... Xa apareceu? Sí, non se fixaron. No, o leo todo, todo o vida de por haber. Non se fixaron porque comezaron a traballar en xaneiro e a primeira factura creo que se emiteu, consulto yo por si acaso, confirmo yo no próximo pleno, pero eu creo que se emiteu a primeira factura en febreiro. Pero se lle pagan dúas aquí. Pois entón, febreiro, marzo, pois pode ser. Pode ser. Bien. Continúo? Continúe. Sí, pouco a pouco. Vamos a ver. Decreto 323/2024 de 26 de marzo. Con toda a prudencia. Decreto da alcaldía en canto a un problema de empadronamento. Logo de ter coñecemento que dá un XXX inscrito no padrón de habitantes con domicilio no 48 de Esteiro, según informe da Policía Local, que vive no mesmo Rueiro, pero no número 30 e tantos. Entón se di que o do Concello declarado oficio cambio de domicilio, inscripción do expediente que se dará conta a persona interesada. Me pregunto se lle pode parecer importante que un veciño que ten o domicilio no número 30 e tantos pois este vivindo no número 40 e tantos e que se abra un expediente de regularización por este particular, porque en principio cabe pensar, rompendo lanza polo veciño, pois igual está no mesmo Rueiro, 30 e tantos, 40 e tantos, atendendo a un familiar ou colleu cama en ese sitio da maneira que sea. É dicir, lle rogo, perdón, estaba preguntando se lle parece importante, xa que se está dicindo unha outra vez, o certo atasco que ten o aparato administrativo, pois andar con estas cousinas. Señor Lago Álvarez, o motivo polo que se abren os expedientes non debe trascender en ningún momento, pero teñen a súa explicación, que evidentemente non queda reflexada no decreto, pero ter o padrón actualizado é unha obriga nosa.
É unha obriga do Concello, é unha obriga dos cidadáns. Temos que dicir, efectivamente, onde vivimos. Non podemos estar empadronados nun domicilio que non sexa o noso, aínda que sexa na mesma rúa, porque hai diferentes casuísticas que levan a que haxa que regularizar a situación. Eu non lle vou dicir o por que se regulariza nin por que non procede. E ademais, na metade das ocasións, nin siquiera eu quero saber o porqué, pero hai que regularizar o padrón e hai que regularizar o padrón. E si, hai veces que é moi importante facelo. Continúo. Pídeme que leva pleno o sentir de moitísima xente acerca das moitas planchas de ferro que se están pondo para tapar buracos nas rúas. Moi concretamente en redes, alguén escribeu: o Concello de Muros debe ter moitas chapas de ferro porque todos os furados que hai tiranlle unha. Estamos no bucle de sempre. Non fan por arranchar nada, o único que arranxar é pedir si sentarse aquí, sentarse alá, etc. Sencillo. Rogo a señora alcaldesa, en tanto como se poda, se arreglen xa os moitos buratos que hai polas rúas, non solamente de Muros, sino que en outros sitios, no resto das parroquias hai máis de unha plancha de ferro, e así se prescinda de tapar os buracos con planchas de ferro, etc. Paso ao seguinte, a ver se son capaz de irme situando. Vou falar da empresa concesionaria do Servicio de Aguas do Concello. Me levei unha sorpresa bastante grande entre os decretos, os pagos. É a primeira vez que o vexo, levo aquí 9 meses desde que teño acceso aos decretos da alcaldía, que pasa recibos a tutiplé por de locales, non solamente de locales municipales, como pode ser o mesmo Concello, o centro de día, un lote deles inmensos, creo que un 60 e pico de recibos, e di o lopaje que non encontrei, prefiero non encontrar o recibo da agua da piscina. Non, a factura subiría, pero vamos, subiría de botar fume. E a este particular quería preguntarlle si conoce en que parte do contrato de suministración, o listado, tremendo listado, do contrato administrativo de xestión do Servicio Público de Suministración de Agua Corrente aos municipios, di ou pon que os concellos, no caso que nos ocupa ahora mismo, o Concello de Muros ten a obrigación de pagar a agua que lle é propia. Estamos falando, incluso, que se pasan os recibos polas duchas que hai nas playas, sea en Esteiro, sea en Muros, no Espadanal, ou donde sea, de unha parte. Ou en que parte, que é algo que me falta, tú sí se me entregou, fora de plazo, pero se me entregou, é algo que me falta, en que parte do pliego de condicións técnico-administrativas aparece Concello, porque eu hasta ahora mesmo tiña a relación de que o Concello non tiña obrigación algunha de pagarlle agua a a empresa concesionaria de tal, tiña esa obligación. Conoce se en alguna parte di que sí? Señor Lago Álvarez, o contrato está en precario, ese é o primeiro. E outro é que se está pagando polo servicio de auga. Nós temos servicio de auga, como ten un particular no seu domicilio. Que unha das cousas a ter en conta debería ser que o Concello non se lle cobrase a auga. Pois haberá que poñelo cando se elaboren os novos pliegos. Pero agora mesmo o contrato está en precario. E temos a situación que temos coa empresa de auga e coa mancomunidade. Continúo con outra pregunta acerca da concesionaria e dos recibos que presenta. Desde que fecha se están pagando os recibos?
Non lle podo contestar, contesto yo para o mes. Pero a que se refire? Dende que fecha Sí, se porque é paga? a primeira vez en 9 meses que estou vendo que se presentan os recibos, se aproba un decreto aprobando os recibos que presenta a Porque concesionaria. pagáronse moito xuntos agora, Perdón, Fíxose un pago de moitos Claro, meses claro. xuntos, pero sí, faise de forma anual, pagouse todo xunto. non sabemos, non? E de feito non se pagaron todas, que algunhas mandámolas de volta, pero O da piscina. non, da piscina non precisamente. Pero bueno. Bien. Continuo con a empresa concesionaria. Hubo unha resposta que me dá un pleno donde preguntaba acerca das cantidades que se debe. Pregunta ahora mismo moi concretamente. Xa sei que non me pode responder ahora mismo que non ten datos ahora mismo consigo. Cal é a cantidade xusta e exacta que debe concesionar o Concello? Concello de Muros. Eu creo que xa llo contestei eso xa o preguntou unha vez. Non lle podemos dar o dato exacto, non porque non o teña aquí, senón porque agora mesmo non o podemos calcular. Bueno, explicarei eu por escrito como se calcula. Do mesmo xeito, dende que é na concesionaria non paga o Concello. É cantidade última en euros pagada pola concesionaria. Simplemente iso. Con respecto, non sei se podo traducilo, non teño habilidade para iso. Vamos a ver como podo facer un rogo a alcaldía, a presidencia, a mancomunidade, que para enterarse de canto agua ten facturado a concesionaria, pois pode dirixirse a Augas de Galicia. En tanto, no recibo en cuestión estamos pagando un canon de saneamento. E ao estar pagando canon de saneamento, ben, pois se di tanto consumo de agua, entón esos datos tenos Augas de Galicia. O de saneamento? Saber todo canto ten facturado en todos estes últimos anos pois a concesionaria. Entendo que se refire de suministro, non o de saneamento. Non. Vamos a ver. O canon de saneamento faise un cálculo bonito, simpático, se entran 50 metros cúbicos Augas de Galicia entenden que salen 41, digamos, que salen polo que ou menos. Entón, de todas ese dato ten Augas de Galicia, rogo lle tome en consideración. Señor Lago Álvarez, vostede sabe que a nós no canon de saneamento cobrannos pola auga da chuvia? Porque a auga que entra nos sumidoiros non só é a auga da traída de auga, porque hai zonas do noso concello que non teñen augas separativas, e Augas de Galicia cobra o canon en función do caudal que entra na depuradora. E nas dúas depuradoras que temos no noso concello entra auga da choiva. E dos ríos. E dos ríos, porque hai regatos que están directamente conectados ao saneamento. Entón, de feito, nós pagamos de sobrecuste, porque Augas de Galiza fai un cálculo con números deles, que de feito falámoslo varias veces na FEGAMP, e ainda ningún dos concellos que estamos afectados por este canon temos moi claro como fan ese cálculo relativo á poboación e demais. Resulta que nós no verán consumimos moitísima menos agua que no inverno, según este cálculo que fai Augas de Galicia. Por qué? Porque a cantidade de auga que entra nas depuradoras en verán é moito máis baixa que a que entra en inverno, porque non está entrando agua da chuvia. Entón,
ese canon aproximado que pode facer Augas de Galicia está moi lonxe da realidade da auga que se consume do suministro, do abastecemento de auga nos fogares. Pois é que non. Perdón. Eu díxollo porque vemos as liquidacións do canon da agua. Continúo, podo, non? Continúe. Vamos a ver, acerca de un transeúnte que leva meses dormindo baixo os soportales da pista. Hasta fai nada, pois eu non sabía nin quen era, non o conozco como persona de Muros, pero me dá igual de donde sea. Apremiolle, insto, rógolle, esa persona ten un moi mal aspecto, esa persona debe estar enferma, ten un mal aspecto. Rógolle que polos servicios sociales do Concello se faga complicado que se leve ao médico. De unha parte eso. E se non quixera, hai un procedimento que é, visto o informe dos servicios sociales, en condicións está darlle aquí hai que estar san sí ou sí, darlle conta ao xulgado, oficio, informe de servicios sociales, pero darlle unha resposta a esa persona que está dormindo na calle, xa no plano de salud necesario, como hasta onde se poderá chegar unha resposta para que teña polo menos unhas tellas encima. Continúo. Atendo o rogo. Continúe. Bien. Vexo un montón que me alegrou moitísimo de decretos resolvendo as solicitudes de ampliación da venta ambulante. Me alegrou moitísimo. Me volvo a preguntar, se alguna vez se dixo aquí nesta Santa Casa, que como se pode cobrar por estar sin ter nin delegación, nin concesión, tal. Despois facerei unha pregunta acerca desa factura que mandou o Concello Portos de Galicia. Como se pode cobrar se non temos competencia para poder cobrar no sitio? Pois mire, casualmente chegou, creo que foi fai 15 días, unha resolución de Portos de Galicia dicindo que caducaba a concesión que tiñamos para, a concesión non, a autorización para poder poñer o mercadillo, porque había unha autorización para poñelo. Casualmente chegou fai 15 días, dicindo que caducara no 22, pero chegou fai 15 días. Parece ser que houve un problema en Portos que deben de ter tamén o problema de falta de persoal que temos en todos os concellos, que diz que non mandaban as facturas porque tiñan unha persoa de baixa dende fai 2 anos. Bien. Pedirei ter acceso a ese convenio, a ese recibo, etc. Vamos a ver. Seguimos falando tasas de Portos de Galicia por ocupación de recheo. Titular de prensa, Portos pasa os recibos atrasados de 2 anos por ocupación de terreos. Noticia o 16 de abril de 2024. En parte do artículo, di así a alcaldesa de Muros, María Lau, que apunta que se fixo un roto a importante subida no servicio de recollida de basuras por parte da Mancomunidade Serra Braganza, que tampouco axuda moito a recibir a destempo ese tipo de notificacións con importes que rozan os 10.000 euros. Igual non sabe agora, pero me gustaría saber xustamente a cantidade que está reclamando Portos de Galicia. Mire, a última é exactamente de 5.566 euros. Esta reclamamos ya a Portos porque nos di unha cantidade de días, pero non nos di que días foi. Como sabía que podía ser que se preguntase no pleno, xa o trouxen por si acaso. Entón, esta en concreto reclamamos ya porque nos din que ocupamos o Porto para actividades deportivas máis días, de actividades deportivas e culturais máis días dos que consta nos informes que pedimos ao Departamento de Cultura e Deportes. Entón, pedimos ya a Portos que nos especificase exactamente por que días foi esta ocupación
porque, bueno, é unha cantidade importante de días, se non se corresponde cos datos que temos nós. Esta é de 5.566,14 euros, pagouse outra correspondente ao ano 22, ao segundo semestre, creo que do ano 22, de cerca de 2.000 euros. E, bueno, revisando as facturas dos últimos anos, hai cousas que non nos cadran, entón pedimoslle aclaración a Portos de Galicia para que nos aclarase os conceptos e porque esta arbitrariedade, digamos, a hora de emitir as facturas nos diferentes anos. Bien, un rogo rápido acerca dunha charca de auga que se forma justamente na pista. Se forma unha charca de agua inmensa, mesmo en frente do creo do Banco de Santander, cousa polo estilo, que tan pronto se apoda se actúe. Chega aos moitísimos momentos en días de choiva que non se pode pasar pola agua inmensa que hai no sitio. Camiño de Santiago. Camiño de Santiago, teño referencia de que en 15 de decembro de 2020 foi Camiño de Santiago de Muros Porto do Son, Santiago, Camiño de Santiago. Foi oficializado polo Arzobispado. Sigue faltando, desto pasaron 3 anos. Importante é a bendición, digamos, que ten que dar a Iglesia, pero tamén é importante o recoñecemento da Xunta para poder acudir a facer arreglos, señalizar, mil cousas, non? Todes a nivel da asociación que se creou para o fomento do camiño, deste camiño noso, que se está facendo? Pois estáse traballando de forma conxunta por todos os concellos que conforman o Camiño de Santiago, que forman parte do Camiño de Santiago da Ría de Muros e Noé. Estáse traballando nese eido, pero as oficializacións da Xunta pois son lentas e na Xunta non está moi pola labor de dar a oficialidade a tramos novos. Por moito soporte histórico que teñan como ten o noso, o recoñecemento da Xunta é moito máis lento, pero sí que se está traballando de forma conxunta por todos os concellos en ese eido. A última xuntanza tivémola de feito non fai moito na Expo do Camiño de Santiago, precisamente. Volvo con outra pregunta sobre este particular. Non lle parece un desapego por parte da Xunta que se este tardando 3 anos en facer algo que non ten, con toda a documentación, planimetría, con todo que non se lle enviou, que ten capacidade de facelo e nada, botemos de 6 meses. Non ten que examinar, non é un plan xeral de ordenación municipal de un concello de aquí ou dalá, pero está tardando. Quere que lle conteste? É que algo hai que decir. Sí que ten un desapego enorme, pero non só co Camiño de Santiago, con toda a zona. Sí que me parece que a Xunta ten un desapego moi grande con toda a nosa ría, pero que lle imos facer? A parte de seguir pedindo. Bueno, vale, ten desapego, vale. Sei se xa o manifestei alguna vez, pero bueno, hagolle un rogo que moi concretamente dos últimos días hubo unha visita dos hosteleiros de Muros da zona, dirixida pola técnica de turismo, bien, estupendo, etcétera, etcétera. Sin maior problema, me gusta eso dos roteiros turísticos, me gusta moito, pero tamén me gustaría, xa por un problema do oído, posto na calle con 30, 40, 50 personas, a rapaza debeu quedar afónica. Entón hai que comprarlle un altofalante, rógolle
Vamos, non estamos falando de cantidades tremendas. O último altofalante que eu regalei fai 2 anos quedou donde quedou, nunha iglesia de Esteiro. Vamos, que se é necesario, hai tanta dificultade económica, pois poñer un altofalante. Están pedidos os orzamentos para comprarlle o... Orzamentos. Estrenou no hoxe xa, non? Ai, o estrenou hoxe. Sí, sí, sí. Bueno, porque eu lle dixen que iba a rezar un pouco para que se apurase o tema. Bueno, pois tes moito polo que rezar logo, Manuel. Continuo, sí o sí. Mira, continuo. Ten conocimiento o Concello, seguimos ca Valedora do Pobo, ten conocimiento o Concello, ten conocimiento a Alcaldía, de que o 4 de abril deste ano, ano de gracia, enviou un escrito solicitando, requerindo ao Concello a ampliación a outro escrito que se lle moi invitado, que este ten o plazo dun mes, dicir que sobre o 4 de maio pois debera estar xa nas mans da Valedora do Pobo. Recibeuse o escrito, contestouse. Mire, recibimos un lote de escritos da Valedora do Pobo. É os que faltan. Contestámoslle a todos na medida do posible. Recibimos un do que lle firmei a contestación, eu creo que foi onte ou antonte, estes días, nos que aceptábamos as súas recomendacións. Imagino que se referirá a ese, porque creo que foi o último que chegou. Nos que xa lle contestáramos dicindo que aceptábamos as apreciacións, pero quería que lle dixéramos sí, acepto as apreciacións, entón mandamos unha carta dicindolle sí, acepto as apreciacións. Pero imagino que se referirá a ese, é o último que chegou. E se é con referencia aos seus escritos, é o último que chegou. Bueno. No que lle dixemos a Valedora que sí, que lle íbamos facer caso. Bueno, me alegro moito porque o paso seguinte, eu consultei na Valedora do Pobo, o paso seguinte non vai ser a Valedora do Pobo, para todo canto sea o Consello de Transparencia. Parécenos perfecto. As ferramentas están aí para utilizalas. Totalmente. Bien. Continúo. Titular de prensa o día 11 de abril, a Justicia dá razón ao fomento de a FCC e la Mancomunidade deberá pagar 8 millones de euros. En algún momento, foi despois ou antes, 16 de abril, bueno, xa usted facían 2 noticias de prensa, pois facía tal. A Justicia ha dictaminado sentencia e dio razón a Fomento, tal, en las causas que tenía abiertas con la Mancomunidad sobre la renovación de tal. Estas situaciones se traducen que los ayuntamientos deberán abonar alrededor de 8 millones de euros, unha cantidad considerable que trae de cabeza a moitos alcaldes. Se lle fago caso a isto, non lle trae de cabeza as alcaldesas. Somos 2 alcaldesas na Mancomunidade. No, 3 alcaldesas. Pois moi mal por parte do periódico relatar desa maneira. Moi machista demais. 3 alcaldesas. Bien. Entonces, de concellos. A pregunta é, teñen definido na Mancomunidade how many cost as sentencias? Que tempo levan estas sentencias? Están xerando xuros por non facerlle frente? Que está pasando? Mire, esta débeda é unha débeda que ven xa de atrás, xa se sabía que se ia pagar, pero como a concesionaria tamén ten que saldar contas ca Mancomunidade, pois haberá que negociar, a tarefa que ten agora mesmo a Xunta da Mancomunidade é negociar con FCC a forma na que esta débeda se salda, pero sí, vai haber que pagar e vai haber que pagar moito. Iso témolo todos máis que asumido. De feito, xa estamos pagando bastante máis, porque agora mesmo o contrato está en precario e o custo do servicio que ven dando a concesionaria é moitísimo máis elevado do que viña sendo. Para muros, o custo do servicio de forma anual duplícase directamente. Pasamos de pagar 400 e pico mil euros ao ano a ter que pagar 1 millón e algo. E sin atender a débeda aparte. Entón, a situación económica da Mancomunidade é moito máis complexa que
que para contestar sinxelamente nunha pregunta de pleno, porque hai un número abultado de sentencias que veñen de atrás e de temas que están aínda pendientes de pechar de todo. Non sei cando se convocará a próxima Asamblea da Mancomunidade, houbo xunta exactamente o día, a primeiros de abril, houbo unha xunta da Mancomunidade e a cantidade exacta do que se terá que pagar e se se están ocasionando xuros, pois a realidade é que hai que negociar con FCC, porque FCC tamén ten que saldar contas que a Mancomunidade. Nós temos unha débeda grande, pero FCC tamén a ten. Mais? Sí. Aproveitando de que estamos moi ben, vamos falar de unha obra que é a mellora de camiños en Trión. Isto foi, teño comigo a documentación no portal de transparencia do Estado. Está unha obra que costou 100 e algo de 1.000 euros, da que foi mellora de camiños en Creo Tirón, 111.316 euros, etcétera, traballos de pavimentación, etcétera. Bien, esta obra, moi concretamente, nos decretos que teño relación deles, vexo que hai uns 40 e pico de 1.000 euros a unha empresa que leva últimamente traballando para o Concello de mismo ali en Trión de saneamento. Bien, me chamou a atención porque son un lote de euros bastante a ter en conta. Pregunto a cantidade. Sí, vamos a ver. Non, vou ter memoria. Non vin por ninguna parte o proxecto desa obra complementaria, que seguramente facía falta facela. Non vin por ninguna parte no proxecto. Non vin que houbera, un xefe de obra. Non vin outro detalle. Quiero. En definitiva, con esos cartos, que son 40 e pico de 1.000 euros, entendo que sea como sea un contrato menor. Este contrato menor do artículo 118 da Lei de Contratos das Administracións, non? Son un teño de euros. Se lle dou publicidade, se alguén pudo concurrir, pero, se non adoptaron eso como se fora un contrato, que vexo que non. Sobre todo en dirección de obra, o normal sería que o mismo equipo redactor, en este caso o Muradán, ingeniero de Cans, Camiños e Portos, don Diego Vázquez González, houbera feito algún tipo de proxecto ou levase a xestión de obra, etcétera. Que misterio ten isto? Ante todo, con iso queda completo ou vai haber segundas ou terceiras partes? Mire, esta obra responde a requerimentos feitos por Augas de Galicia. É unha zona que non tiña ningún tipo de saneamento e da que nos estaban requerindo auga e, evidentemente, como ben dixo, si, fíxose un contrato menor polo que se lle dou saneamento a unha zona en concreto. Pero hai contrato? É un contrato menor. Pero un contrato menor é cumplir unha reglamentación moi determinada. Recibir 3 ofertas, está regulamentado. Fijar como se evalúa as propostas que se fagan. Sabemos a norma do contrato menor, fíxose mediante contrato menor pola axilidade que se precisaba. Solicitarei por escrito o contrato. De acordo. Bien. Mais? Sí, continuo. Deixame, perdona, que igual non me dá tempo con todo. Andamos ben de tempo. Mañán teño que andar de médico.
mañán teño que andar de médico. 17 de xullo. 17 de xullo, manifestacións súas. Atopei a área do organismo atascada, licencias acumulan anos de retraso. De retraso. Bien. Deso non sei un momento, pedín eu información e non se me dou ninguna. De que vai, pregúntalle o periodista, de que vai prescindir con respecto á etapa da súa antecesora. E responde de pagarlle miles de euros a un abogado pola súa representación en xuicios perdidos de antemán. Non renunciamos de ninguna maneira a defensa de intereses legítimos do Concello, sin maior problema. E me encontro con un decreto donde a un empleado municipal XXX, o xulgado social X, pois lle reconoce unha cantidad relativamente pequena, 900 e pouquiños euros. Reconoce unha cantidad pequena. E a vista de que usted xa manifestou, bueno, usted encontrouse con un montón de casos, xa facendo pagar casos anteriores. A todo isto, o abogado en cuestión, pois fixo unha renuncia, usted fixo un novo nomeamento, etc. Pero dos decretos que estou vendo ahora mismo, estou me encontrando con unhas cantidades en temas de social bastante completas, concretamente dúas facturas de 14.520 euros, outra de 6.000 non sei cantos. Ben, mire, non lle vou poñer en tela de xuicio que cobre o abogado, é un profesional, estamos en libre... Faga a pregunta que lle contestamos un problema. Fagolle a pregunta rapidamente. Supoño que sabe o que é allanarse, que usted o está dicindo aquí, hai que facelo. E se dos pleitos que hai plantexados se está en momento procesal de poder allanarse, facelo. Porque eu non quero encontrarme que a sorpresa de que por 900 euros o letrado pode cobrar o que lle dá gana, non o poño en cuidado. Esas facturas que veu son anteriores a que nos entrásemos. Son facturas que emitiu o abogado a finais de ano, despois de que se pecharon os procesos. Bien, o tema é moi sencillo, lle planteo rapidamente para non derivar en máis. Non, eso son as facturas dos pleitos anteriores a que nos entrásemos. Non quería entrar a... Non quero nomear o profesional. Non, por ningún motivo. Non sei... Que cobre que lle dá gana. Lle fago un rogo moi expreso. É dicir, recollendo isto, o seu sentir e tamén o meu sentir. Hasta onde se poda allanarse. Simplemente, pois nada, allanarse. E se ahora mismo hai algo aberto que sea... O dudo que eu destas cousas, non sei. Eu sei facer unhas filloas preciosas e ricas. Se hai un momento procesal para poder allanarse e non andar con esta inmensidade de facturas que eu non lle reprocho, insisto, en absoluto o que cobran. Libre mercado, se fijan cantidades tal. Señor Lago Álvarez, vou dicir, esas facturas non son dos abogados que hai agora, son anteriores. Vale, entón non hai nada que allanarse. Nos pagamos a quen fixo o traballo. Evidentemente, quen traballou ten que cobrar. Nós podemos estar máis ou menos de acordo no que sexa, pero vamos pagar a quen fixo o traballo. Volvo a decir, eu fai moi ben, independientemente de quen fora, etc. ou o que hubo antes ou que hubo agora, se estuvera no momento procesal de poder facelo, allanarse. E dígolle que o Concello non pode tampouco renunciar ao interés lexítimo do Concello. Evidentemente, sempre é mellor un mal acordo que un bo xuicio. Niso... Sí. Artículo 50, apartado 17 do ROF. Justamente eso. A defensa de sus bienes e derechos. Exactamente. Bien, continúa xa vou rematando. Bien, non lle vou falar dos atrás do Seguridade Social, que xa non vale a pena. Un pouco desto.
Sí, vamos a ver. Te tiña aquí varias cousas. O gabinete de prensa está... Para outro viaxe con máis calma. Vamos a ver. Das mocións que se puderon chegar a pleno que eu presentei, concretamente foron 3 que foron aprobadas en pleno. Acerca delas, pregunto, pola primeira, a moción sobre a recollida de correos nas parroquias, que se aprobou en pleno de 31 de xullo. Hubo contestación por parte de correos? Non o lembro. Teño que miralo. Bien. En todo caso, se houbera contestación, remitimoslle copia. Se lle dá xa co acordo do pleno da corporación que o pleno teña conocimento desa contestación. Ca moción aprobada sobre a curva de Cacerolas dirixida á Xunta de Galicia, aprobada en pleno de 25 de xaneiro deste ano 24. Non houve contestación. Non contestaron. Bien. Sobre tamén para a Xunta de Galicia, moción aprobada sobre a Xunta de un centro para maiores, tamén en pleno de 21 de xaneiro de 2024. Non contestaron. Anoto isto nas miñas oracións. Sí. Aí ten moito que rezar. Sí, non será tanto. Bien, xa casi remato. Tiña 2 ou 3... sí, hai, Dios mío. Teño aquí un lotiño, Vamos a ver. Sí, bien. Vou correndo. Vamos a ver, unha cousa sencilla de todo. Eu esta carta recibina do Concello por razón de ter xa 65 anos, unha invitación para o Entroido, para a festa dos anos 70, etc. Entendo que todo anda con certo apuro. Isto era para o 9 de febreiro, ás 20:30. Eu recibina o mismo día venres 9 de febreiro, ás 11:26 horas. E había que anotarse antes das 14 horas. Claro que para outras veces isto se mande con máis tempo que non dá para... Bueno, que se faga con tempo. E todo canto se poda. Bien, casi rematei. Perdona, mira, veste queixando de correos, en xullo presentamos unha moción para correos. É que ves falando de correos ahora na moción, dende xuño, en xullo tamén, en xullo, en agosto, queixándonos da pouca repartición que hai en correos, pero se está falando de correos, se sabes unha carta que chegou tarde, deberíanos de unir esas dúas cousas e falar da lentitude do proceso e do propio traballo de correos, repartir 400 cartas. Eu creo que chegaron a correos as cartas con tempo de abondo para que as funcionarias de correos a puderan entregar a tempo. Non lle deberon dar a celeridade que nos gustaría a nos. Vale, eu é por comentarse eso e nada máis. Porque as mandei eu varias delas. Presidenta, podo segundos, nada máis. Mira, eu ese encargo fago xa ti ou elaboro xa moción. Preséntala ti, porque a min as mocións miñas non entran a capítulo, home, entonces, pero fago cheo, en galego correctivo, que estou ahora mismo preparando outro cerco, sin maior Señor Lago Álvarez, señor Martínez Lago, por favor, continuemos con onde estábamos. Bien. Nada máis, o deixo ahora mismo. Xa está. O deixo ahora mismo. O que teño duda, pido por escrito a listo. Algo máis? Nada máis? Nada máis. Ben, pois, se non hai máis rogos nin preguntas, damos por levantada a sesión. Atenderánse os rogos na medida das posibilidades e contestaremos as preguntas coa maior celeridade posible. Boas noites.